O Concello de Caldas pagará os gastos sanitarios básicos aos seus veciños sen recursos que non poidan ser atendidos no punto de atención continuada da localidade. A medida foi aprobada onte por unanimidade no Pleno Municipal ante a falta de médicos no PAC, contando incluso cos votos dos concelleiros do Partido Popular. O máximo respeto ao Concello de Caldas e ao Pleno que celebrou onte, donde pues, creo que o Concello de Caldas, neste caso, pois foi consciente do problema que temos en todo o sistema sanitario público, en toda Galicia e en todo o Estado, non? Hai un problema importante de falta de médicos, de falta de especialistas de medicina familiar e comunitaria, máis que de médicos, e, dende logo, nos traballamos todos os días para que os que temos poder cubrir todas as ausencias. Comesaña insistiu no argumento que dan dende a Consellería de Sanidade. Non hai especialistas en medicina comunitaria, polo que é preciso formar máis médicos. Así que pediu o alcalde de Caldas que traslade as súas queixas tamén ao Ministerio de Sanidade. Cando hai ausencias, como neste caso no PAC de Caldas, e non hai médicos para contratar, hai cero, como vostedes saben, na lista de contratación, pois a situación é a que é. Por eso nos levamos moito tempo reclamando ao Ministerio de Sanidade que ten competencias para formar a máis médicos de familia comunitaria, que dé o paso dunha vez, non? Bueno, pois creo que o Concello de Caldas, ademais de trasladarlo a nós, que supoño que non trasladará, yo debe trasladar tamén ao Ministerio de Sanidade para que quen ten as competencias para formar a máis médicos tamén se poña a elo, non? O conselleiro asegurou que se non se contratan máis médicos é porque non hai facultativos dispoñibles. O que espero é que o Concello de Caldas non pretenda darlle aos pacientes de Caldas unha atención peor a que se nos exixe a nós. Nós precisamente non cubrimos esas plazas porque non hai médicos especialistas en familia comunitaria. Espero que a alternativa do Concello de Caldas non sexa cambiar ese criterio que, insisto, nós non podemos cumplir. Si eles o poden cumplir, pois alégrome, pero dende logo nós é nos imposible encontrar médicos especialistas en familia comunitaria que queiran e que podan traballar con nós porque non os hai.